Moi ben, Lisardo, moi ben, Bellino. Anxo Guerra, boa noite. Boa noite, señor director, boa noite, Trixa. Un placer, como sempre. Xa dixen antes que Anxo vai a explicar por que hoxe non é o día de San Xoán. Unha cousa, vostede acórdase ou fixo algunha falcatruada na noite de San Xoán? Non, non. Vinas facer, despois lle contarei algunha. Sí, non? Das que vin facer eu. Adiánteme unha nada máis. Algo que ten que ver, hoxe como andamos de religión, algo que ten que ver con cura. Ah, sí. Algo que lle falcatruadas destas. Bueno, queremos que nos chaven esta noite, verdade, Trixa? Exacto, e que nos conten as falcatruadas que facían antes nas noites de San Xoán. Bueno, vamos alá. Hai unha foto de Balbino. Unha foto de Balbino. Aquí a temos. Mira, Anxo, mira. Sí, porque hai un mes falamos de que un dos grandes libros da literatura galega era Memorias dun neno labrego, protagonizada por polo neno Balbino. E un dos capítulos é O Fumazo, que era o que víamos aí, porque o Fumazo é a luminaria de San Xoán, que ali polo Ulla, por Gres, fan que teña moito fume, canto máis fume, mellor. Perfecto. E deso imos falar hoxe. Bueno, pois empezar a clase máis divertida grazas ao profesor máis magnífico que existe neste planeta Terra. Chámase Anxo Guerra, está con nós, é de Luar. Aclaramos logo, señor director, a ver, que atención. pasa ca festa. Sí, porque hai xente que estará dicindo que é unha broma e non é ninguna broma. Eu pensaba como a vostede, pero Juan, o profesor de religión do Sánchez Cantón, aclaroume e díxome, mira, o venres despois de Corpus sempre é o Sagrado Corazón. Correcto. E este ano, excepcionalmente, cadran no día de hoxe o Sagrado Corazón e San Xoán. Entón, a Igrexa nos actos litúrxicos na misa a quen lle dedica dos dous? Pois ten prioridade o Sagrado Corazón porque é Deus frente ao San Xoán, que é un santo. Entón, que se fai? Entón, cambian para o día de onte, nas celebracións religiosas, o San Xoán. E hoxe queda o Sagrado Corazón. Hagas, excepto aqueles países, nacións, povos, sitios que teñen de patrón a San Xoán, que aí o cambio é o Sagrado Corazón. Eles quedan o 24. Por exemplo, en Carballo, que ali o patrón en Carballo, hoxe é San Xoán. Hoxe é San Xoán porque é o patrón. Pero nos lugares onde non é San Xoán, bueno, digamos que o San Xoán é, pero na celebración religiosa, na misa, naquelo. Exacto. Bueno, estamos. A ver. Tampouco tiña Bueno, oye. Cuidado. Ou seja, que depende do sitio, os meigallos que fixemos, o salto da Vale cacharela... todo, eso vale todo. Vale sempre, non? Porque ademais, San Xoán é un dos santos máis importantes, tanto que lle dá nome ao mes, que podemos decir xuño ou San Xoán. Porque é mes de grandes santos. Miren, xa empeza que polo Santo Antonio. Santo Antonio verdadeiro 17 de xaneiro. Se a súa festa lle fan o 13 de San Xoán. Pero realmente son dous santos. O de xaneiro é o Santo Antonio Abade, o patrón dos animais. E o de xuño é o Santo Antonio de Padua, que ali morreu. Ou tamén Santo Antonio de Lisboa, porque ali naceu. Hai moitos anos que lle escoitei a un paisano en Lisboa. Se Deus non fose Deus, Santo Antonio sería Deus. Aí está. Mira, E o San Xoán ten unha característica tamén moi propia. Sí, tamén moi propia, porque tamén me dixo Juan que é o único santo que se celebra o día que naceu. Porque nosotros celebranse o día que morreu. Pero como San Xoán era o precursor de Xesucristo, por eso se celebra. Ves, cantas cousas aprendeu. Un grande santo. Está unha clase bárbara, Ademais, hoxe imos decir uns cuantos refráns, porque San Xoán está cheo de refráns. Por exemplo, decíamos Santo Antonio, que era o 13, non? De Santo Antonio a San Xoán, 11 días van. De aí se falou que hai festa de San Pedro 29, do San Xoán o San Pedro, conta polos dedos. Ou, a noite de San Xoán, fai o que todos fan. Ache que hai bula para facer o que se queira. Tamén é certo, tanto poñarnos nos exquisitos, que así si era San Xoán, o deixaba de ser San Xoán. O caso de comer sardiñas, sartanas, Vamos logo coa clase. Bueno, a ver, fumazo, era fumazo. Exacto, a clase o fumazo, o San Xoán, ou luminarias, e a clase hoxe podemos empezar. Vamos a empezar. Polo doutor Lauren. A ver, doutor, vostede que xa leva un tempiño e que en Galicia xa se afixo aos nosos costumes. Celebrou vostede onte a festa? Celebrou. Celebrei a festa, verdade que... Pero a partir da queimada non me acordo de nada. É un refrán.
Polo San Xoán, despois da queimada, non me acordo de nada. Ah, moi interesante. Un novo refrán. Apuntado aí, Pois a ver. Te de bajada onda o refrán. Muy ben, a ver, pregunta. De lume vai se nos van poñendo a primeira palabra pro doutor. Estupendo, vamos a la. Unha palabra que non Miramos é para a difícil. pizarra. Mire, como vostede seguro que onte estivo nas cacharelas, que son as luminarias, e que teñen moitos nomes por Galicia adiante. Claro. Larada, lavarada, luminaria, cacharela. Pero eu que lle vou preguntar é das dúas palabras que temos aí, fogata e fogueira, unha é galega e a outra non. Atención, Vostede que igual ten opina? trampa, igual ten trampa. Cal lle parece que será? Porque fogo polo aquelo de fogata, fogueira polo de fogo. Está pensando ou está consultando? Non vale apuntar, Estaba así o chivan. Pois, digo eu que será fogueira. Pois dixo moi ben, pero igual é que yo dixeron. Moi ben. Apuntar, Dixo moi ben, atinou. A ver, Claro que sí. Un escoitamos aí. dos elementos que hai nesta noite tan máxica, tan especial en Galicia e noutros sitios é o lume para esconxurar, porque outro refrán di que na noite de San Xoán bruxas e meigas fuxirán. Entón saltase por riba do lume e dese lume queda unha cinza. Hai sitios que levan os animais despois por enriba da cinza para protexelos ao longo do ano, e outros en que collen esa cinza e a botan polas leiras para que sirva de esterco e ao mesmo tempo tamén de esconxuro, porque é unha noite máxica e a noite acaba a mañá. E tamén se di que o día de San Xoán baila o sol pola mañán, porque é o día que baila o sol, sempre se dixo, incluso xa nos tempos do padre Feijóo. Dicía o padre Feijóo, bueno, non é que baile, son os raios do sol, pero eu sempre pensei que bailou. O Balbino que vimos aí dixo que el que o vira bailar. Eu de neno sempre curín, o que pasa que pasaba? Que uns días que me levantaba tarde, e outros que chovía ou había néboa nunca o vi. Pero agora como vou vello, e os vellos somos 2 veces nenos, agora sí que creo que o vou ver. Hoxe levanteime convencido, pero ali en Celambueu estaba orballando. Outro ano, hai que esperar o ano que ven logo. Teño que seguir. Claro, Tamén é a noite do que están dicindo vostedes aquí, que nos falou aí algún do público, é a noite das cancelas. Cambiábanse de sitio, é a noite dos arados, colgábanse dun carballo. Ou é a noite dos carros, que mira que é difícil levar o carro, pero os mozos teñen forza, cambiaban o da aldea. E eu voulles contar un que vin eu dun cura que lle chamaban Don Pedro, que non digo onde. E a mañá apareceu na campana da igrexa pendurada a sotana de Don Pedro. E na outra campana un camisón branco cun C grande. E como resulta que a criada se chamaba Carmen, xa imaginan as murmuracións. Unha falcatruada de San Xoán. Bueno, a ver, outra pregunta, para que? A ver, agora ten que ser Sabela, porque sempre ten que acabar andando detrás do doutor, sempre tendo Andará conta ela del. tras miña, perdonando, Bueno, pois a ver que palabriña nos poñen para ela. a ver. Por certo, Sabela, onte na súa comercial houve moito traballo polo de San Xoán. Moitísimo traballo, bueno, moví moitísimo carto. Sardiña, churrasco de calidad, bueno, alquilei de todo, eu aluguei o que facía falta e o que non facía falta. Alugou a praia da Coruña. Todas as parcelas, cobrei no seu. Pois mire, pois daí vai a palabra que lle vou preguntar hoxe, porque para esas sardiñas, para ese churrasco, fan falta unhas barras de ferro para as alas. E como lle chamamos a iso en galego? Home, Hai dúas posibilidades, parrilleira ou grella? claro, eu penso que é grella, porque eu sou moi fan do polvo a grella, do churrasco a grella e da grella da Televisión de Galicia. Claro que sí, moi ben ratoado, ademais. Justamente. E tamén temos refráns, por eso hai que comer ese día, porque di o que xaxúa, ayuna, o que xaxúa polo San Xoán, ou é parvo, ou non ten pan. E falando de pan, xa saben que polo San Xoán a sardiña pinga no pan. E falando da sardiña, decía Elisa da Cervela, a muller ya a sardiña pola máis pequeniña, mentras a grande se baixa, a pequena xa barra a cociña. Lembro que creo que é, señor director, que na semana que ven é aquí un día grande, porque van a lexir a vaca máis bonita de Galicia. Vaca o próximo venres. Mire, sí, acertou.
o que lles vou contar, que é do día de San Xoán, vai sobre todo, e van a entender aquela xente que como a mí naceu nunha casa na que na parte de abaixo, na planta baixa estaban os animais e na planta de arriba as persoas, os humanos. Polo día de hoxe, meu pai, que se chamaba Xan, acompañado de meu irmán, que tamén é Xan, ían á festa do San Xoán á casa do señor Pepe. E ao chegar á casa, o primeiro que facían o meu pai e o señor Pepe, antes de nada, era baixar as cortes, ver a facenda, o gando, as vacas. E agarimábanas, así pasaban llaman polo lombo, decías as novidades que había, todo o que pasara, e unha vez que xa se vira o importante que eran as vacas, entón subían á cociña, saudaban as mulleres que estaban facendo xantar e tomaban unha cunca de viño. E cando era o San Lourenzo na nosa casa, o señor Pepe, xa meu pai estaba pendente, nada máis chegar o señor Pepe, baixaban os dous á corte, vían o importante, porque o importante na casa eran as vacas que eran da familia. Amigo, como se marcaban as clases, Claro. Sí, señor. Vamos, máis preguntas, Sancho. Vamos ben, e agora, que temos aquí outra vez o señor Lisardo. Lisardo. Señor Lisardo, a ver, estou eu seguro que a señora Generosa esta noite colleu un recipiente, botou auga, e ali botou unhas erviñas, e deixounas toda a noite ali fora ao orballo para ver se lle saca algún deses males tantos que ten vostede, a que sí? Sí, carallo, bebiña todo, Onte tiña unha resaca tremenda e a mañá levanteime con sede de papel a pota das flores todas. Agua das sardiñas. Que a auga era para botar pola cara, señor agua Lisardo. das flores. Ah, entendín que papou a agua das A sardiñas. das flores, a das flores. Sería capaz. Das flores. Claro, sería capaz. Bueno, a ver, Que guapa, a ver, vai facer unha pregunta. Vayamos ca pregunta, a ver se hoxe aproba o señor Lisardo. Eu creo que sí, que nos van poñer algo relacionado con ese recipiente onde lle botou a señora Generosa as flores que podían ser, por exemplo, en Trasaro o máis común eran flores de sabugueiro. Sí. Moi boas, a ver se nos poñen A aí ver, a palabriña. pregunta se aparece. A palabriña que vai aparecer Así... inmediatamente xa está chegando polo camiño. Aí Mire, estamos o recipiente para lavarse, que lle parece, señor Lisardo? É unha palangá de toda a vida ou é unha almofía? De verdad. Vamos, isto sí que compresa, Sí. Ben, estás obligada a Palangá. Palangá non. Non Palangá non existe. Dixeche, mamá. Ela non che dixa. Ela non che dixa. Palangá non existe. O sea que palangá non Aínda existe. que é unha palabra tan bonita como almofía. Almofía. Está por Suspendín. Bueno, pero vai haber recuperación Millora, si para a veño en próxima. septiembre outra vez, caralho. Pois mire, Almofía, a ver. como veña. todos saben, na noite de onte, outros dos elementos, ademais do lume, para esconxurar, para depurar, é a auga e as plantas. Por iso, se collen 7, as plantas varían moito, as ervas podense coller moitas, pero dice que 7, porque é un número máxico, cóllense, métense nunha almofía, deixase o orballo toda a noite e logo, ou ben a hora de levantarse o sol, a mañanciña, hai que clavarse para ben fora e mirando para o sol. E iso é moi bon. Pero máis aínda, tamén hai sitios que se di que se debe coller auga de 7, que é número, tamén é o mesmo número, pero tamén se di que de 9 fontes diferentes. E vaise collendo unha pouca, pero o Aldán e o neto fomos onte, collemos as 7 ervas e logo dixenlle, vamos logo Aldán, agora coller a auga das fontes, mira, 7 ou 9 son números máxicos, mellor que sexa sempre número impar. E o Aldán, esta xente nova agora é así, razonoume, mira, avó, collemos o máximo que podamos, con que sexan impares, vale, e collemos de 13. Pateámonos bueu entre os dous, collendo auga A das fontes. xuventude é o que hai. Está ben. Claro. É que isto é moi bo. E despois hai que preguntar ao doutor a ver que lle parece a él. Porque miren, hai moitos anos, cando eu era estudante en Lugo, ali no barrio de Recatelo, escoiteille a un señor o seguinte: eu estaba moi maliño, cando tería 6 anos, estaba moi maliño da pel, non daban feito bo de min. Entón, que fixe miña avoa? Na mañanciña de San Xoán, colleume e levoume a un lameiro, é dicir, un prado así con erva verde, que estuvera mollada do orballo, sacoume toda a roupiña e díxome a reborcallarse, a dar voltas. E dixo, e curei, non sei se polos berros e o susto que levei ou pola xente. Pero curei. Aí está o misterio. Pero decía o cura don Casimiro, que teño eu aquí citado moitas veces, el cando chegaba ao San Xoán sempre predicaba que
todas esas cousas de máxicas da noite de San Xoán son pataqueiradas. Esos son supersticións, decía el, que xa o dixo un bispo que se chamaba algo así como San Martiño. Pero iso lle vou preguntar agora ao doutor, que vai ser o seguinte, que el, como médico, nos diga se realmente ten un fundamento científico isto de lavarse con ervas, saltar por enriba do lume... A ver, fundamento científico realmente non está demostrado, pero prácticamente vou dicir unha cousa, que hai mellor que pon dolor de muelas ou pon dolor de barriga con aguardiente de ervas. Entonces, as ervas son boas. Vale, entendido. Eso non me receta a min. Porque xa tomo usted, pero sí. Automédico. Sí. Moi ben. Pois moi ben, pois... Dicíame o meu abuelo cando me doía a muela. Claro, Deixou aquí sí, de decirme eso cando vía que facía cousas raras. Bueno, Sí, claro. É que a aguardiente hai que poñela Anestesiada. e botala, non bebela. Claro. Sí. Que é o que fai usted? Faltoume xa. Usted bebe unha botella. Claro. Agora, Aguardiente mentres, bo pa todo. mentres nos van poñendo a palabra pro doutor, Veña, vamos voulle a ver. decir que o antropólogo que foi alumno meu, Rafael Quintía, di que hai algúns sitios que ele escoitou que na noite de San Xoán saen as mouras a peitearse nas fontes, a arranxar os cabelos. E a pregunta que ímos facer agora aquí ao doutor vai relacionado con esas mouras que hai nos contos e que hai nas lendas. A ver se nos la van poñendo Pizarra. para que el poda ir pensando. entón. As mouras das lendas, vostede que pensa? Que son así como deidades, como deusas, como seres galegos moi antigos, ou máis ben que son deusas árabes chegadas do norte de África cando a invasión dos árabes? Vostede de historia non vai moito, vai máis ben de Vou ciencia. pola parte científica, pero bueno, iba a preguntar, pero bueno, non, porque igual me din mal. Eu diría... Pregúntalle a Trixa que é Deuses media. chegadas do norte de África, pode ser? Deusas chegadas do norte. Pois realmente No. existe a palabra moura para iso, pero as antigas Mira. son as deidades. Son deidades galegas Moi antigas. galegas. Mire se son tan antigas. Temos así A ver, la Patricia. A ver, pregunte, doutor. Escoitamos. Pero Digo seguimos. que son moi antigas. Moi antigas. Vamos a escoitar ao Pero mire. profesor. A ver. Di o Rafael Quintía que é o mito da nosa cultura popular máis importante e característico esas mouras dos contos. Por qué? Porque nos aprendían a relacionar coa vida, co destino, coa creación do mundo. Por eso son tan importantes. E di tamén outro antropólogo, Buenaventura Aparicio, que debía ser obrigatorio que nas escolas galegas se lles aprendesen aos nenos as lendas das mouras e se lles falase das que hai na zona. Por iso o facemos nesta escola. E miren, ali onde eu nacín, entre Chantada mesmo e Carballedo, ali onde está a casa de meus avós, no barrio de Puga, hai a Peneda Cabezuda. A Peneda Cabezuda é unha pedra que hai, unha pedra así grande, e por detrás outra que é como unha muller deitada, que mirada desde algún sitio, se ve totalmente a cabeza dunha muller. Eso chama moito a atención. Non temos ningunha foto. É que nos está na Galipedia, se Pero se busca. impresionante. Sí, Bueno, se pero ve igual un perfectamente. pouco máis adiante porque merece a pena, Paga a pena ver Como a se foto. chama para que a busque? Peneda Cabezuda. Peneda Cabezuda. Se eu vi unha claro. unha foto en internet, unha moura, pero Mirábamos pero para variada, aquelo e miña nai Está moi- explicábanoslo perfectamente, porque ela lle contará a súa aboa, e a aboa da aboa. Era unha moura, dicía. Era unha moura que viña fiando nunha roca. E traía un paquete na cabeza, porque saben que as mulleres se levaban todo na cabeza. Entón, ao chegar ali, cansou, pousou o paquete, que a pedra cai por diante, e quedou ali descansando. Por iso esa moura tamén tiña por debaixo ouro, porque as mouras tamén están relacionadas co ouro e cos tesouros. Traves de ouro. Bueno. É moi bonito todo. É tan bonito, desde logo a noite de San Xoán é máxica, pero as noites que ven aquí Anxo Guerra Amén. sonas tamén, Sonas tamén. Bueno, vamos a intentar despois ver a foto, ainda que non este Anxo Guerra por aquí. Fantástico, que vamos dicir? Anxo Guerra, que nos vemos a semana que ven, estamos coas vacas. Moi ben, pois moitas gracias. As vacas. Bueno, a ver se nos din algo do San Xoán, a ver se aparece por aí ou alguén do Corpus ou do Sagrado Corazón, a ver que acontece. Vámonos a publicidade